Así é un día calquera na vida de Xan e Pepa. Pepa, vou coller leña ao monte. Claro, meu home. Pepa, vou copuñer os cestos. Dirá de deixalos ben. Pepa, vou podar as viñas. Seguro de que boa lúa? Seguro, seguro. Pepa, vou apañar os cercos. Xa era hora, que logo hai que botar as patacas. Pepa, vou levar o fol ao muíño. Mira de non perder nada de gran. Pepa, vou á misa cos nenos. Deus te bendiga, dillo creo que estou mala. Vale. Pepa, vou a facer o leito e logo unha pota de caldo. Moi ben, que así xantamos algo quentiño. Xan, en fin, é un Xan completo. Deses que a cada muller lle conviña un polo menos. Pero cando un busca un Xan, case sempre atopa un Pedro. Mirade que vida leva a boa de Pepa. Ai, que afortunada que son. Aquí cos pés no rego e peitando os meus cabelos. Mico, ven acá que che vou catar as pulgas. Veña, Lisca, vamos botarlle millo ás galiñas e mirar se puxeron ovos. Hola, Pepa, que tal vas? Hola, ben, tirando as costas que non me deixan facer gran cousa. Pepa, ai Pepa, onde andas? Estás na casa? Estou aquí. Veña, pasa, imos á cociña. Veña, bebe un pouco de grolo que virás cansa. Se llevo este viño ao Xan, non crees? Pois sí, Pepa. Énchese beber, xa o creo. Xan chega á casa despois dunha longa tarde de traballo e chama a Pepa. Pepa, onde andas, Pepa? Que veño morto de fame. Acá estou entre as mantas. Por Dios, non me magulles moito que me estou mesmo morrendo. Que tes, miña mulleriña? Que hei de ter? Deita eses nenos que esta madre roe en min como un can roe nun codero. Pois miña Pepa, toma un trago de resolio. Mentras dormes, vou deitar eses nenos. Deus te bendiga, Xan querido. De bágoas enchen os ollos de Xan ao ver tales feitos. Mais non temas, que entre mil non hai máis ca un anxo entre os demos, non hai máis ca un atormentado entre mil que dan tormentos.